rapazas e rapaces atraídos polo plan de estudios do Campus Terra. Vengo de Sevilla y voy a estudiar veterinaria. Yo vengo de Tenerife y voy a estudiar veterinaria también. Yo vengo de Lanzarote y también voy a estudiar veterinaria. Y yo vengo de un pueblecito de Toledo y también voy a estudiar veterinaria. Porque Lugo xa é un destino académico para xente de todo o mundo. Soy de Chile y vengo a estudiar veterinaria. A Facultade de Veterinaria deu a benvida aos novos universitarios que acaban de chegar á nosa cidade, pero que xa están atraídos polos seus encantos. Galicia me encanta. Se parece mucho al sur de Chile, pero todo bien hasta el momento. Esperemos que siga así. Titulacións de nivel internacional como a de veterinaria, que seguirá sendo unha das pezas importantes do novo plan de estudos. Estamos xa traballando nun novos plans de estudos para a implantación o ano que ven pois de bioquímica, administración e empresa, xestión e difusión cultural, seguir traballando nesa liña para reforzar a oferta docente do campus de Lugo e conseguir máis estudantes, que é un dos obxectivos que temos, claro. Que contará xa este ano coa implantación da nova titulación de robótica, un dos principais motivos do incremento do alumnado. Este ano incrementamos os alumnos de primeira matrícula no campus de Lugo. Temos ao redor de 70 alumnos máis matriculados por primeira vez no campus de Lugo. O campus abrirá un novo curso con máis alumnos nas aulas, que poderán beneficiarse da estreita colaboración entre o Campus Terra e o Goberno provincial. Vamos a seguir colaborando. De feito, temos diferentes convenios con a universidade, un que chaman un plan de choque, pero tamén co IBADER, tamén coa Estación Científica do Caurel, tamén coa Granxa Gallos o Castro. Unha colaboración amplia e variada cunha seña de identidade esencial, potenciar o medio rural. É fundamental que o campus de Lugo, relacionado con todas aquelas profesións do agro, pois teñan futuro e axuden e contribuyan a que a provincia siga sendo un referente dentro de Galicia, tamén do Estado. Un campus referente a nivel educativo, pero tamén como dinamizador económico e social. O campus é importantísimo no desenvolvemento social e económico da nosa provincia, daí o noso empeño sempre en promocionar todo tipo de iniciativa do campus e seguiremos loitando para que siga sendo un revulsivo importantísimo no crecemento da cidade de Lugo. Primeira toma de contacto cunha xornada lúdica na que os novos alumnos coñeceron os distintos servicios universitarios e a oferta de deporte e ocio, o comezo dun escenario no que Lugo será o protagonista das súas novas vidas.